Benvidas a todas as persoas que se acheguen a esta prefunción da Lingua das Bolboretas de Sarabela Teatro. Acompáñanme para esta conversa Gonzalo Guerreiro, que é o director desta obra, e Fernando da Costa, que ademais de actor que interpreta a Moncho, a Pardal, se non me equivoco, é o responsable da adaptación. Grazas aos dous por estar aquí e benvidos. Bueno. Hola, Moitas benvidos. gracias. Digo gracias. Benvidos a todos os que estean a escoitar nestes momentos. É que xa dixeches unha cousa que por iso, porque a adaptación é de Gonzalo. Eu aí o que fixen foi textos como Vale. a medida que a adaptación é del e había certas partes como cancións e determinados textos que era preciso, pois, de alguna maneira como de enlace, e entón aí foi onde intervín, non? Pero Vale, a adaptación unha disculpa polo erro inicial. é do diré. Pois eu quería preguntarvos esta primeira pregunta precisamente ven en referencia á propia historia, esa que fixo a adaptación Gonzalo, pero ti metiches algunha man cando era necesario en algún caso puntual. Quería preguntarvos, porque esta obra non necesita contexto en realidade, non? Eu creo que é unha obra que xa forma parte do imaginario colectivo, ben polo libro, ben polo filme, é moi conocida no contexto galego. Entón, a primeira pregunta vai sobre o propio texto, a propia dramaturxia, que colle do libro de Manuel Rivas a obra, en que se diferencia de outras adaptacións que xa se fixeron con anterioridade en diferentes linguaxes. Sí, vou eu, Fernando. Sí, dalle. Mira, o espectáculo ven de dous relatos. Un, efectivamente, a Lingua das Bolboretas, e o outro é a traxectoria do balón. Entón, Fernando chamoume, representando a Sarabela, propoñéndome de levar a escena a Lingua das Bolboretas. Eu, certamente, xa coñecía un texto, pero volvín lelo cos ollos xa de transformalo nun material escénico, e despois a conversa comezou no sentido de que eu sentía falta de máis material, non? Parecíame pouco para crear unha obra de teatro. Sobre todo, eu sentía falta do testemunho feminino relativamente á Segunda República e relativamente tamén á Guerra Civil. E entón, seguimos buscando textos ata que atopei a traxectoria do balón, que me pareceu que se podía fusionar moi ben coa Lingua das Bolboretas. Entón, a partir de aí, coa aprobación de Sarabela Teatro, puxeme a traballar. Sobre todo, hubo personaxes infantís que estaban nun texto e no outro, que tamén se foron casando no sentido de crear personaxes únicos que pudesen estar nos dous, pero que pasarían a estar solo na peza final. E despois do que dixo Fernando, a nós, tanto a min como a él, como a Sarabela, gustanos moito traballar a parte musical. Entón, despois o traballo de Fernando foi moito que xa fixéramos co traballo co Álvaro Cunqueiro o ano pasado, foi na escritura das cancións e, sobre todo, un traballo moi grande no desenvolvemento deste personaxe Meli, non? Deste personaxe feminino da traxectoria do balón, que ten unha presenza moi forte e ten casi unha especie de importancia no epílogo da posta en escena da Lingua das Bolboretas. E aí foi Fernando que fixo ese traballo, que o terminou, vamos, ou seja, eu limiteime a coller a materia prima de Manuel Rivas e despois a traducir nunha linguaxe escénica aquilo que ele escribiu. Que nada do que hai na Lingua das Bolboretas de Sarabela foi inventado por min ou polos actores. Claro que si as accións e os personaxes, pero quero dicir, cada imaxe, cada escena, ven todo dado por Manuel Rivas. Hai moitos Rivas na obra, como está dicindo Gonzalo. El tivo a brillante idea, ao meu entender, non, de unir dese xeito, porque tives a obra e non ves varias obras, é un espectáculo e é unha historia que se está contando, non, a unir a Lingua das Bolboretas e a traxectoria do balón. O que acontece é que tamén hai poemas de Rivas nas cancións.
fundamentalmente, pero hai eso, desenvolvemento de personaxes, ás veces para determinadas transicións e determinados momentos hai textos inventados, pero pensando sempre no imaginario do autor, e incluso, por comentar algo, ata hai entrevistas que vimos de Manuel Rivas e determinados textos pequenos que non se apreza probablemente, a non ser que alguén estea moi agudo na percepción, pois tamén están no propio texto da obra, non? Entón, pois, aí está, pero xa digo que quen a vexa o que pode máis é unha historia de conxunto e os personaxes que van transitando por ela. E como ben dicía Gonzalo, pois a presenza feminina que sae moi reforzada grazas a esa adaptación. Eu estaba pensando que Manolo Rivas é un autor que está tremendamente adaptado noutros formatos e vos credes que na súa narrativa hai algo que favoreza a súa adaptación, por exemplo, ao teatro? Ou eso No A xa é meu ver, caso, penso que sí, claro, desde Sarabia. vai. Gonzalo, dalle, perdón. Non, ánimo. No, eso o que dixen un pouco antes, foi moi curioso porque Manuel Rivas veu a estrea en Ourense, e el facía unha división grande entre as partes do espectáculo que son literarias ou faladas, ou que teñen texto, e os outros momentos que non teñen texto, que son máis basados no movemento e na música. E para el dividía, ¿no? Como se o que fose verbal viñese da súa escrita e o que non fose verbal fose unha invención miña e dos actores. E eu intentei decirlle que non, que, que eu os mecanismos son distintos en escena e a nivel literario. Pero bueno, é unha cuestión técnica, pero como material, como contido, eso el escribiu no todo, pero non sei se non se lembraba ou o feito de velo plasmado en imaxes facía con que a súa lectura fose distinta. Despois xa desistín de convencelo, ademais porque lle gustaba moito, entonces eu creo que non quería, para el non tiña sentido. Alégrome moito. É moi doado adaptalo, porque el é dunha poesía enorme, e as descripcións que fan, a mí xa me dixeron por onde os actores tiñan que entrar, por onde tiñan que sair, que tipo de movementos tiña que pedirlles, que tipo de luz pedía, que tipo de escenografía. Ou seja, levar esa escena foi un agasallo moi grande, porque a invención veo toda del. Entón, nese sentido, foi moi doado e foi un gusto enorme levarlo á escena. Ten unha presión, ademais, cando vai o estilo directo, cando vai o diálogo, mesmo el como autor, non? E logo que comentaba Gonzalo, non? É tal carga poética que ten, que te permite a recreación artística constante. Ademais, estimula por unha banda para lanzarte, para imaxinar, para crear, e por outro lado é moi preciso no que quere contar, é curioso, non? É como que abre grandes abanos para logo dirixirte claramente cara a un sitio, moi emotivo tamén, moi emocional o que el fai. Claro, desde Sarabela, por exemplo, comezamos o noso contacto con el hai xa 20 anos, no ano 2000, coa celebración dos 20 anos de Sarabela Teatro co Lápis do Carpinteiro. Nos 25 anos de Sarabela Teatro tamén estivo co Heroe, que é a súa primeira peza dramática, na que estivo na dramaturxia con Ángeles Cuña. Despois fomos facer unha lectura en galego dramatizada a Esgae de Madrid, os libros Arden Mal. Quero dicir que hai moito contacto, por fortuna, con el, e dicir que sempre foi unha persoa, ademais de ter ese cráneo privilexiado, non, pois extremadamente xenerosa sempre con nós. Eu quería vos preguntar tamén sobre unha cuestión moi particular que a min no persoal interésame moito, que é a configuración da personaxe infantil. Eu penso que tanto a nivel literario, non sei a nivel no mundo no teatro, xa mo diredes vos, facer unha personaxe infantil crible é moi difícil porque os nenos falan, pensan, actúan, viven de maneira moi diferente os adultos, non? É certo que vos tomades de base a propia configuración infantil dos relatos de Manuel Rivas, pero foi un reto darlle voz, corpo, diálogos a eses nenos que ademais son os sobre os que xira, non?
todo o peso da historia, porque o mestre é importante, pero o fundamental son os nenos, que son os que comezan e os que rematan a historia, non? Foi ese un reto ou tivestes outros retos ainda maiores a hora de configurar esta obra? Dende o Digamos inicio que aí... que... Agora te No, toca a sempre ti. empezamos os dous e por culpa do retardo. Queridos Agora, espectadores e espectadoras... agora é a túa vez. Nada, dicía que efectivamente don Gregorio atravesa a obra tamén. Gonzalo fixo unha obra moi coral que o galla que veñades ver, na que aparecen outros personaxes, non, como é o de Meli, pero un dos retos actorais é o que pasa é que Gonzalo se fai entender moi ben. Ás veces coas palabras, ás veces ca mirada e ás veces co xesto, non? El o que quería era unha diferenciación entre o momento en que éramos, por dicirlo así, coro, narrábamos o que estaba a acontecer e o momento en que pasábamos a ser o personaxe, non? E non quería infantilizar, non quería que fósemos ou que aparecésemos como adultos facendo de críos e crías, non? Pero iso non significa que o actor, o intérprete, non empece a indagar no que hai de infantil en nós. É dicir, eu agora mesmo que estou nos 50, 51 anos xa, se teño que facer de alguén maior, como xa me ten acontecido, pois empezarei a pensar que hai de maior en min. Entón, nesta entrevista, pois me poño a pensar en como me doen as costas, en como estou sentado, empezo a traballar o ritmo dunha maneira determinada. Pero se teño que facer e evocar cando era neno, que eso sí o vivimos, pois empezaría a xogar cas distintas luceciñas que teño neste momento na pantalla, os fondos que tedes vos, empezaría a entrar noutro tipo de ritmo, e entón aí é co que xogamos, que iso é maravilloso do teatro precisamente, non? Poder vivir tantas cousas a partir de onde te leva a mente e o corpo, e lóxicamente neste caso, pois moi ben guiados e dirixidos por don Gonzalo Guerreiro. Está todo dito. Nada a engadir. Perfecto. E xa meténdonos como no significado como máis profundo se cadra da historia, eu quería preguntarvos por que esta obra en concreto agora, non? E digo porque estamos nun momento non só aquí, sino a nivel mundial de unha polarización moi grande e donde ademais estamos vendo como se branquean discursos que pensábamos que as cousas estaban como moito máis claras, non? E como de repente se branquea pois, a dictadura e se branquea o golpe de Estado. E a mí, de alguna maneira, ver esta obra agora me parece que axuda a colocar as cousas no seu sitio. E non sei se vos tiñades esa vontade, se agardades algo a ese respecto da xira. Sí, son momentos tamén que hai un vacío ideolóxico moi grande e ese é o perigo, en que non hai xa non hai ideoloxías partidarias. Entón, a xente está moi perdida, non saben quen votar. Entonces, o problema de repente é que os líderes políticos son personaxes da televisión, non? Ou seja, nós xa non vemos xente con un discurso político forte, con unha ideoloxía forte, coa que poidas estar de acordo ou non estar de acordo. Son unha especie de personaxes que teñen máis ou menos audiencia según o show que dan e está habendo unha tendencia para votar nese tipo de persoas e nese tipo de discurso completamente baleiro. Entonces, iso pode ser dramático, porque pouco a pouco a sensación que me dá é que empezamos a ser gobernados nuns países máis que outros, felizmente, empezamos a ser gobernados por xente que non sabe cara onde levar a cultura, cara onde levar a sanidade, cara onde levar a educación, e é todo moi efímero, non hai proxecto. Entonces, en que a nosa liberdade está moi ameazada, a nosa postura como individuos e a nosa formación cultural está posta en perigo porque parece que son valores que perderon toda a importancia. Entonces, máis que nunca, é importante presentar esta obra e ver que as dictaduras están presentes aí no noso día a día. Claro que non é a mesma forma que hai 90 anos atrás, pero están moi claramente presentes.
Bueno, e ademais a sensación de que non é como hai 90 anos, pero porque non poden, porque supostamente a humanidade evolucionou, pero hai discursos que van moi por aí. Estamos nun momento clarísimo de resurdir dos fascismos e entón non é casual a elección da obra. Efectivamente, se nos borran a memoria, podemos pensar que os dous bandos son iguais. Non foi unha guerra, foi un ataque no que houbo defensas. Non foi un alzamento nacional, foi un golpe de Estado contra o poder lexítimamente establecido pola poboación. E seguimos padecendo iso. Nestes momentos, neste país, hai unha xefatura de Estado que está decretada pola persoa que deu a dictadura. Non se restaurou o réxime lexítimo anterior. Entón, é necesario seguir falando desas cousas sen acritude, se é posible, sen polarizar, se é posible, sen outorgar carnés de quen é o gran cidadán galego ou español e quen non é. Nós e os outros, esa distinción, ese medo que se acaba transmitindo á poboación para que efectivamente non saiban que crer. Pero aí tamén hai unha responsabilidade individual, porque a posverdade é unha mentira, e a mentira é a que se acepta, a que se quere crer, a que non se indaga se é verdade ou non. E entón aí temos unha responsabilidade como cidadáns porque nos estamos crendo a milonga de que xa non hai loita de clases e estamos vivindo unha enorme loita de clases. Non está sendo unha loita de clases, todo é unha loita de clases. E entón, podemos crelo ou non, podemos pensar que é un discurso antigo, pero en cambio penso que está moi vixente e que obras deste tipo pois axudan outra vez a poñelo, non sei, en riba na actualidade, vamos, e nas nosas mentes. Sí, ademais, bueno, eu creo que xa non se trata só de non perder a vista do que nos pasou hai 2 días, porque isto foi hai 2 días realmente, hai unha xeración e media, sino reivindicar o papel que a educación e a cultura teñen para que non nos despistemos e non comunguemos con rodas de muiño, non? Que en realidad era o propósito dese mestre da lingua das bolboretas, que os alumnos tivesen ferramentas Claro. para ser libres e para saber poder tomar decisións fundamentadas, non? Exactamente, por iso a cultura molesta tanto. É dicir, hai algo que se segue aceptando, que é o bufón do rei, na medida en que podemos ser graciosetes, podemos aparecer, bueno, cada un que entenda quen é o bufón e quen é o rei, non? Pero podemos aparecer ao seu lado, sobre todo se acadas unha certa notoriedade, ou famoseo, ou apareces en non sei que serie, non? E entón aí admítesenos por aí, non? Pero, en cambio, o que non se admite é que a cultura cambie conciencias e que a cultura nos faga madurar como seres humanos. Eu creo que non é casual, porque unha cousa é a terrible situación sanitaria que estamos vivindo, pero outra é que quen padeza e quen teña que pechar sexan museos, bibliotecas, teatros, cando non está habendo casos de contaxio aí. E se facemos caso á ciencia, como tanto se di, a estatística é unha ciencia e a estatística o di. Non hai casos nos espazos culturais porque nos cuidamos moi moito, tanto pola saúde nos e dos nosos concidadáns, como porque a nosa maneira de vivir e de traballar. Bueno, de feito, a miña última pregunta iba por aí, por ver como encara ese 2021, pero antes estaba ahora pensando que é certo que agora pechan os espazos culturais por prever contagios, ou eso é o que di a norma, ou o que nos din, pero é certo que en todas as crisis a máis perxudicada ou a primeira que lle cortan a cabeza sempre a cultura, sempre a creación artística, sempre a promoción cultural. Entón, bueno, sí que dá que pensar, non? Sí, ademais está máis que probado que a cultura xenera riqueza, quero dicir, porque a partir do momento que a xente ten acceso á cultura e á educación e que pode pensar polas súas cabezas, son capaces de organizar sociedades máis evoluídas. Pero quizás sexa iso que dá medo a quen quere gobernar dun xeito máis absolutista ou máis autoritario, non é? Que non estexa tan aberto ao diálogo. Sí, claro, a cultura sempre foi perigosa para quen ostenta o poder, non? Bueno, pois como vos dicía agora, Sí, sí. a última pregunta que vos quería facer, e a que estou facendo en todas as prefuncións, é un pouco ver como encarades este 2021 despois deste 2020 que foi tan duro, non? Para a cultura e para as artes escénicas e para as artes en xeral.
É un momento moi delicado, a máscara que estaba nos palcos e nos escenarios agora pois está no patio de butacas, non? Iso é certamente curioso, ou como é curioso que se antes había que acudir para entender ou clarificar o noso futuro oráculo, non? Pois agora hai que acudir ao Doga e saber que nos di que se efectivamente se vai poder abrir a determinadas horas, se imos poder seguir exercendo a nosa profesión. Evidentemente, a saúde ten que primar, pero é que resulta que traballar e poder levar un salario a casa forma parte da saúde. Entón, aí está indo contra un dereito fundamental, constitucional, é o dereito ao traballo. E aí as administracións teñen a obriga de mollarse, non só coa cultura, senón con todos os cidadáns e saber efectivamente, agora sí, con un escrúpulo terrorífico a onde se levan os últimos euros que invisten. Entón, pois, non sei, evidentemente estamos a expensas de quen manda e ao mesmo tempo intentando concienciar tanto a quen manda como a poboación en xeral, aos nosos concidadáns e concidadas de que a cultura é necesaria, senón vamos a acabar moi aborregados e aínda que pareza que nun primeiro momento, evidentemente fan falta moitas cousas, como non se coida a cultura, pois acabaremos en sociedades cada vez máis tristes, máis grises, peores e máis autoritarias. Non sei se queres engadir algo, Gonzalo. Iso que nós é unha vocación, nós facemos teatro, pensamos sobre a vida porque precisamos diso, non? É a nosa natureza, entón é un acto de resistencia. Canto máis nos sentimos abandonados, máis insistimos nun traballo con contido social e artístico e seguiremos. Canto máis difícil se nos poñen as cousas, máis o noso discurso artístico vai ser máis incisivo e máis agresivo e máis constante. Que boa forma de definir o teatro, en realidade, que necesario, ademais. Pois nada máis pola miña banda. Eu agradecovos moitísimo este cachiño de conversa que tivemos. Convido a todo o mundo que estea do outro lado da pantalla a que busque as datas das funcións ou información de horarios e de entradas na página web de Compostela Cultura, que é compostelacultura.gal, e agardo vervos no teatro. Moitas grazas, Lara. Veña, pois o gallá. Unha aperta. Grazas, moi Unha amable. aperta.